O Concello de Ribeira compartiu coa directiva do Club de Fútbol Carreira a situación da bancada do campo. San Pedro apuntou que a Deputación solicitou un estudo xeotécnico en maio de 2025, impulsou no goberno en novembro e cos resultados na man foi preciso remodelar o proxecto. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e o concelleiro Víctor Reiriz reuníronse esta mañá coa directiva do Club Fútbol Carreira. Os representantes do goberno local aproveitaron este encontro para informar da situación do proxecto da bancada do campo de fútbol da Guía, pendente dunha rehabilitación ou presentar un estado de deterioro importante. A realidade do proxecto da grada é que todavía non está aprobado pola Deputación da Coruña e explico un pouco por qué. Temos que ter en conta que en maio do ano 2025 a Deputación da Coruña facía un requerimento a este Concello no que, entre outras cousas, pedía un estudio xeotécnico. Un estudio xeotécnico que dende o mes de maio pois non se fixo, dende o mes de maio do ano 2025, e que cando nos chegamos ao goberno, pois a finales de novembro, pois contratouse ese estudio xeotécnico, un estudio xeotécnico que se fixo pois neste ano xa en curso. E xa teñen os resultados a través dos que se confirmou que o terreno sobre o que estaba plantexada, pois esa grada, non había que derribar a grada e facer unha grada nova. Non era apto, tal como estaba feito o proxecto, para executarse. Polo tanto, os técnicos desta casa tiveron que facer modificacións no proxecto, hai que facer pois uns tanques de hormigón ciclópeo que van pois a variar, como digo, o proxecto, un proxecto que xa está subsanado e que si xa desde a semana pasada está enviado á Deputación da Coruña para que pois den ese parabén. A partir de aí, decir que vexo moi preocupado o señor Pérez por ese retraso da grada de carreira. Polo de pronto, el non fixo ese xeotécnico que pedía a Deputación da Coruña desde maio do ano 2025. San Pedro afirmou que a liña de traballo do goberno municipal é apostar pola seguridade á hora de impulsar proxectos. E máis, pois nunha instalación deportiva onde hai moitísimo público infantil, familiar, en fin, donde hai público e donde hai persoas e onde hai veciños desta localidade, visitantes, que se merecen pois ter unhas instalacións acordes, unhas instalacións que sexan pois óptimas e, sobre todo, que teñan a máxima seguridade. Para poder ter a máxima seguridade, a Deputación da Coruña é clara e nos pide pois ese estudio xeotécnico que se realizou na zona próxima á grada e grazas ao que se constatou que había que modificar o proxecto pola calidade do terreo. Agora, a Deputación ten que aprobar o documento polo que marcará os tempos cara a súa licitación, xa que está financiado polo POS. Unha vez enviado o proxecto, xa te digo, variado, porque houve que facer reaxustes, porque efectivamente é un proxecto que, ao ser modificado, pois tamén os seus custos poden variar e, polo tanto, tivemos que facer pois varias modificacións tamén para que non supuxese pois un aumento de orzamento a este Concello. Polo tanto, pois eu creo que unha vez que está na Deputación, se está todo correcto, se está todo completo, o revisarán os técnicos e nos mandarán pois ese ok definitivo. A partir de aí, cando este esa aprobación, pois este Concello ten a absoluta prioridade de sacalo a licitación, ten os orzamentos deste ano en curso aprobados, e son as subvencións do POS están recolleitas nos orzamentos e, polo tanto, non haberá problema en iniciar pois xa esos trámites de licitación. Obra necesaria nun campo histórico do municipio no que xoga un club que celebrará o seu medio século de vida. 50 aniversario, nin máis nin menos, do Club de Fútbol Carreira. 50 anos pois dese nacemento que se vai a celebrar pois o 4 de xullo na parroquia, cunha festa, cunha xuntanza que seguro pois dende a súa directiva nos van a anunciar para que, por suposto, pois o Concello de Ribeira estará, como non pode ser de outro xeito, participando, colaborando para celebrar pois medio século de vida do fútbol de carreira.